E o problema das autocaravanas afecta a poucos concellos, 20, 30 concellos, e onde hai problemas de verdade, problemas de saturación, e problemas non só cos camping, ca esa especie de debate que hai de campings e autocaravanistas, no? Estamos a falar de problemas dos concellos cos propios veciños e os usuarios, ás veces, das praias. Estamos a falar de 200 e pico, 250 algo, creo, de lembrar, que no parque inmobiliario de... Falo do casco histórico, non? No conxunto, creo que estamos a falar de 500 e algo. No parque inmobiliario dunha cidade, pois é un número moi cativo. Cargar todo contra esta tipoloxía de aloxamentos, creo que hai que, digamos, evaluado na súa xusta medida.